Moi boa tarde, Carlos. Moitísimas grazas por estar aquí. Un placer contar contigo como coordinador de H2040. Gracias a ti, Belén, por suposto. Como ben sabes, pois as universidades non son só espazos onde se faga docencia, investigación, senón que tamén moitas veces están basadas nun proxecto colectivo, nunha idea, o que plantexa unha visión de futuro, non, para a universidade. De algún xeito así naceu H2040, Sí, hai 8 anos. é verdad. Xa choveu. Xa choveu, sí, efectivamente, pero aí o que perseguíamos, non? Cando empezamos ese colectivo, cando nos xuntamos, pois era unha universidade do futuro e por eso propoñíamos para o Horizonte 2040, non? Unha universidade que queríamos construir que fora unha universidade pois moito máis participativa, máis dialogante, máis diversa. Sí, eu creo que o conseguimos, de feito. Crees que o conseguimos, non? Sí, eu estou convencido. De feito, recordo perfectamente cando empezamos, a mí que me liou un pouco neste tema foi Manolo Ramos, e recordo perfectamente que o objetivo principal era meter as persoas, Exactamente. é dicir, facer unha universidade das persoas, non? Creo que ese foi un lema moi acertado e creo que conseguimos bastante, non? Eu creo que conseguimos bastante, non? Porque conseguimos chegar a moita xente, conseguimos... Houve unha cousa que para min sempre foi moi claro, e é que se gañaron unhas eleccións con un lema e que foi apoiado maioritariamente, non? E eu creo que se cumpriron as promesas con respecto a iso, creo que é moi importante. É moi importante que cando alguén vai a campaña con uns lemas, con unhas promesas, as cumpla, non? Sí, pero eu creo que máis que pensar nun programa, non? E que H2040 sea un programa, non? E enumerar toda unha lista de medidas que imos facer, eu creo que todos compartimos esa visión de futuro, non? E esa visión que sigue existindo no colectivo H2040, independentemente de que hubo novas incorporacións ou xente que cambiou, pero digamos que o lema fundamental do coidado da universidade dialogante, participativa, de escoita, non? E de compartir eso é algo que sigue existindo, non? E que sigue non variou. na visión e de preocuparse polos problemas das persoas, de intentar resolver eses problemas e de intentar arranxar, non? Estou totalmente de acordo contigo. É verdad que ao longo do tempo sempre hai xente que sube, baixa, pero en xeral, eu creo que foi un proxecto sumamente integrador, que convenceu a moitísima xente e eu creo que, o sea, eu polo menos, desde o meu punto de vista, mirando para atrás, creo que o balance é sumamente positivo en todos os aspectos. Vale, sempre vai haber fallos, sempre vai haber pequenos ocos, pequenas eivas, pero eu creo que o balance é super positivo. Sí, evidentemente, nós estamos de acordo que se conseguiron moitas cousas, se fixeron moitas cousas ben, a universidade mellorou desde o punto de vista da investigación, crecemos moitísimo, en número de proxectos, en patentes, en moitísimas cousas, e incluso pois, o papel social da universidade, non? E a transferencia que facemos á sociedade tamén en acoller as persoas de calqueira condición, a diversidade, a igualdade, todos esos aspectos melloraron, non? Pero tamén hai que ser críticos, non? Co papel, non? Que xoga a universidade, que ten que estar mellorando continuamente, non? Entón, ao longo destes 8 anos, pois digamos que un dos cambios que máis sufrimos pois foi o cambio tecnolóxico, non? E iso para nós é un reto que temos que afrontar para esa universidade do futuro que xa viñamos previndo antes, non? E que xa tiñamos que ternos anticipado, non? Pero agora digamos que xa está aquí e que ese é algún dos nosos retos, non? Que temos a inteligencia artificial, precisamos digitalizar e desburocratizar un pouco a universidade, que creemos que neso pois non temos avanzado o suficiente, non? Estou de acordo contigo, sí, plenamente. Unha cousa na que imos ter que avanzar, e é algo que creo que todo o mundo máis ou menos ve, non? É que, bueno, hai moitísimos procesos na universidade, non? Que, bueno, pois que son moi mellorables, non? É dicir, son susceptibles de ser perfectamente digitalizables. E hoxe en día, coa axuda das ferramentas da inteligencia artificial, pois hai moitísimos procesos que podemos mellorar de forma espectacular. Hai moitísimas ferramentas que nos poden axudar nese procedimento. Entón, eu creo que un paso fundamental vai ser revisar con moitísimo cuidado, con moi a fondo, con todo o persoal da administración, con todo o PTXAS, pois é moi importante revisar que procedementos se poden digitalizar, que procedementos se poden mellorar,
en que puntos podemos axudar ao PTXAS en ser moito máis productivo, porque hai moitos puntos nos que poden ser moi Bueno, o productivos. PTXAS é o PDI, é dicir, a Correcto, todo bueno, mundo. sí, pero é verdad, É dicir, é verdad, ao final o PDI vai ser un beneficiario prácticamente directo de todo ese traballo. É verdad que para o PDI vai pasar exactamente. nós facemos moitísimo traballo administrativo e é unha das Correcto. queixas que Sí, tivemos sí. nestas xuntanzas que tuvemos cos distintos Bueno, colectivos, non? pois efectivamente, tanto PTXAS, concordo contigo, tanto PTXAS como PDI podense ver moi beneficiados do emprego de ferramentas de digitalización. Temos que pensar que estamos, bueno, polo que sexa, de feito, hai 4 anos, mira, se miramos atrás 4 anos, nas antiguas eleccións, ChatGPT non existía, Efectivamente. basicamente. Foi unha erupción brutal neste mundo. E todos os modelos grandes de linguaxe, que é o que estamos a falar, teñen unha capacidade de procesado de documentos, de procedimentos, de todo tipo, que iso é algo que podemos meter xa, podemos incluso facer ferramentas ad hoc para a universidade. Por exemplo, non sería moi complicado directamente. Poderíamos mellor ir reducindo o sigma ou minimizando o sigma, por exemplo. Sería relativo, e incluso, por exemplo, moitas dúbidas que temos hoxe en día, podemos coller unha ferramenta que sería non relativamente complicada de facer, crear un GPT propio, alimentar con toda a documentación que ten a universidade, normativas, procedementos, vale? E entonces, as mesmas consultas que lle faz hoxe a ChatGPT, pois poderás facer con moitísimo máis detalle. Sí, con un modelo de lenguaxe ad hoc para a universidade. Claro, eso sería un exemplo, non? E logo indo os procedementos, pois exactamente igual, non? Pois seguramente hai que darlle unha volta a Sigma, pero desde logo aí temos un reto por diante sumamente interesante, sumamente excitante e creo que moi prometedora. Eu aí faría moito finca. Pero a vez tamén temos que formar a xente, non? Porque, Correcto. a ver, temos unha parte de capacitación que de momento é escasa na universidade, non? Hai que Exixe darlle unha volta a ese pois tema, sí. formar tanto ao persoal, tanto o PTXAS como o PDI, precisamos información, porque pouco máis sabemos que existe Sí, e incluso moitas veces non sabemos como utilizalo, non? Sí, estou de Nin acordo. aproveitar todo o posible, Estou non? de acordo. E, de feito, é un reto que tamén nos vai a chegar aos profesores, ao PDI, non só ao PTXAS, efectivamente, porque ábrense novos retos de cara ao alumnado, vale? Queremos un alumnado que faiga uso destas ferramentas. Mira, por exemplo, na Escola de Teleco, que é onde eu dou clase, temos esa problemática, non? É dicir, o enxeñeiro de mañá vai a programar con ChatGPT, seguramente. Entonces, ao mellor hai que xa enseñarlle a facelo. E iso pasa co alumnado e xa tirando hacia arriba pasa igual co PDI e pasa co PTXAS. Sí, eu creo que é un proceso transversal. Temos que cambiar o xeito de ensinar, non? E evolucionar, non? Dar unha volta. Nas ferramentas de innovación docente, tanto os profesores como e logo o PTXAS, non? Nesas tarefas administrativas temos que facer. É un futuro interesante e prometedor á vez, non? Pero sí que é algo que tampouco sabemos, é un pouco incógnita, porque tampouco sabemos exactamente, como é tan novo, tampouco sabemos como facelo, non? Ti sabes que, por exemplo, a ferramenta está aí, pero cal é a mellor maneira de enseñarlle a un alumno a empregar esa ferramenta? Pois é unha incógnita. E tamén é unha incógnita como vamos a aproveitar ben todos estes procedementos na xestión, na burocracia académica, na burocracia da xestión da universidade. Pois eu creo que é un reto por diante que vai haber que estudar moi a fondo e darlle unha voltilla. Pero o que sí parece que está máis claro é que a típica clase magistral xa vamos a ter que olvidala un pouco, non? Bueno, vamos ter que reorientala, seguramente vamos ter que reorientala, non? Eu espero que o profesor non teña que desaparecer, non? Non, por suposto que non. Outro día, isto é algo que me parece a mí, outro día dando unha charla na Escola Naval de Marín, non? Preguntábanos se algunha vez a inteligencia artificial sustituiría as persoas, non? E eu partía dunha reducción ao absurdo, non? E, na miña opinión, eu dicía, a ver, a inteligencia artificial basease en todo o coñecemento que está escrito. Non, e utiliza unha serie de algoritmos, non? Sí, En función... pero a súa fonte de coñecemento é todo o coñecemento que estea escrito. No momento en que as persoas
deixemos de escribir coñecemento, Ou aportar. de onde vai aprender a inteligencia artificial, non? Entonces, bueno, as persoas sempre seremos necesarias, o noso coñecemento, a nosa capacidade de crear, a universidade das persoas sempre será necesaria. E para nós, a inteligencia artificial ten que ser un copiloto. Pero os pilotos temos que ser as persoas. Temos aí a inteligencia artificial, un copiloto, de feito, por iso os de Microsoft lle chaman copilot, ven dai o nome, porque é un copiloto, hai que verlo así. Ao final, nós temos que pilotar, e na parte de xestión, na parte de universidade, que nos toca agora, pois igual. Vale, hai que ter aí persoas que sepan conducir exactamente este tema. Incluso, bueno, leí eu outro día na prensa, non, que a inteligencia artificial nos vai hacer menos listos, non, porque xa nos quita traballo e nos quita facer esa visión crítica moitas veces, non, que é o que temos que facer. Sí, pode ser un problema, porque, por exemplo, outro día decía a xente, non, bueno, vamos a deixar de resumir. Por que? Bueno, porque claro, tendo unha ferramenta que resume rapidamente, pois nós ao mellor deixamos de facelo. Bueno, eu creo que hai que adaptarse a todo. É verdade que, mira, cando non había calculadoras a xente facía contas de memoria. E despois veu a calculadora e a xente xa non fai contas de memoria e ten menos a capacidade. Pero supón que aproveitaremos para outras cousas. O tema é ser productivos. Coas ferramentas que tes no momento, ser o máis productivo que poidas. E, bueno, é posible que se perdan algunhas habilidades, bueno, pero se potencien outras, non? Entón, bueno, neso temos que estar, claro. Bueno, pois moitísimas gracias, Carlos. O que está claro é que dentro desa visión, non, que tiñamos de H2040, esa visión de futuro, de programar a Universidade do Futuro, pois temos toda unha serie de retos por diante. Totalmente. Que por un lado pois son oportunidades, non? Sí. De mellorar e de cambiar e de facer unha universidade do futuro moitísimo mellor. E por outro lado, pois son retos desafiantes, non? Que tamén causan preocupación, pois porque un pouco non sabemos moi ben a que nos imos enfrentar. É verdade, estamos neso, é así. Ilusionante, É ilusionante. Pois eu espero que poidamos compartir esa ilusión, que siga sendo unha ilusión por parte da Universidade das Persoas e que rememos todos na mesma dirección e no mesmo sentido para seguir avanzando e para seguir mellorando e acadar esa Universidade de 2040 e máis alá. Pois delles moita sorte. Moitísimas grazas.